local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saudos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos co tempo de información na radio na televisión municipal de Cerceda. Hoxe, venres, día 6 do mes de outubro, decidimos a falar do comedor do Colexo da Silva, que sigue pendente desa de reunión que terá lugar hoxe ás 8 cospais para saber e informar da súa situación. Escoitaremos o alcalde falándonos delo. Tamén das actividades culturais de outubro hai teatro musical para infantil ou para toda a familia esta fin de semana. Falaremos deso, como tamén están a tempo de notarse as xornadas micolóxicas e o lunes que ven comeza unha exposición sobre Moncho Balcarce. Deso saberemos tamén do programa Cuidados Porta a Porta que no mes de novembro volve de novo aquí a Cerceda e da actividade en forma mente-corpo que comeza xa mañan sábado. Tamén se puxo a funcionar a actividade de Zumba, están a tempo de anotarse, e eh, esta semana se clausurou o Obradoiro Trazo Tordolla Cerceda. Falaremos deso. E tamén volvemos a lembrar que esta fin de semana pasada se celebrou o cumpleaños dunha veciña do noso Concello de 103 anos que o Concello quiso manaxear. Esta fin de semana viaxan a Vilanova de Cerveira. Este sábado mañán, unha excursión con máis de 100 veciños do Concello irán a Vilanova de Cerveira. Falaremos das axudas para a escolarización e dos deportes. Repasaremos o calendario deportivo desta fin de semana que xa comeza mañán mañan cos equipos do noso Concello. En canto tempo, pois para mañán, seco e soleado. Como decíamos o comenzo dos titulares, hoxe pola tarde e noite haberá unha reunión para falar do comedor escolar do Colexo da Silva. Hai un malestar entre pais e docentes do propio Colexo Celso Emilio Ferreiro de a Silva pola mingua en calidade do comedor escolar. Pasaron de ter cociña propia, mesmo cociñar para outros centros, a vir agora a comida, por exemplo, dende de a Coruña. As queixas son pola mala calidad de alimenticia, comida fría ou incluso tamén pois, utilizar eh, vasos ou cobertos de plástico. Eh, nos esta semana puxémonos en contacto co seu director, José Domínguez Caballero, que nos informou que hoxe venres ás 8 hai unha reunión donde, que foi decidida polo Consello Escolar para informar os 74 pais dos nenos e nenas que utilizan o comedor para que informarles da situación deste comedor escolar e incluso valorar posibles medidas ante a pasividade da Xunta que é responsable deste servicio. O pasado 11 de setembro se presentou por rexistro na Xunta a solicitude por parte do centro e da AMPA de dispoñer do propio comedor escolar e aínda están esperando resposta. Pois ben, hoxe ás 8 hai esa reunión, detaremos de saber que se decidiu, que se falou no vindeiro informativo recordar tamén que sobre isto nos falou tamén o alcalde fai dúas semanas Si sí, é certo que se está dando un proceso nestes días que nos levamos con moito sigilo porque sempre contemplamos a política, como xa teño comentado noutras ocasións, dendo o punto de vista da moderación, do sentido común, do equilibrio pero si sí é certo que a nova concesión que hai para a cociña no Colexo da Silva pretendía levar a cociña a outra zona centralizada e, polo tanto, que non se disfrutara da cociña no Colexo Celso Emilio Ferreiro. Nos mostramos de dentro un principio todo o noso apoio tanto ao Colexo como á propia AMPA, tamén fixemos as nosas xestións en comunicación co, coa Xunta de Galicia, está habendo reunións ao respecto e pensamos que, que vai ser posible paliar esta situación para, desde logo, non ter que chegar a a medidas que que fosen máis contundentes socialmente que nós non lideraríamos, pero que si sí secundaríamos, non? E secundaríamos principalmente pola nosa maneira de pensar. Eu creo que temos que ser prudentes, temos que agardar e temos que seguir defendendo a cociña do Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva que estivo desenvolvéndose durante moitas décadas. Este é un proceso que xa se viviu en máis ocasións é que temos que rexeitar frontalmente, porque é un servizo público e, ademais, nun colexo que ten catro alumnos e alumnas máis que no curso anterior, co cal non se justifica de ningún modo, non? E cando digo dos recortes e digo do aforro, é evidente que a Administración Autonómica xera de un aforro porque se permite no pliego que as empresas que vayan á baixa porque aforran a hora de facer a comida nun centro propio, e despois repartila, pois é evidente que iso supón unha merma no gasto da Xunta de Galicia, pero tamén é evidente unha que iso supón unha calidad, merma no servizo que se lle dá calidad, aos nosos nenos e ás nosas nenas. Efectivamente, unha merma na calidade a cal pois eh, nos temos que que enfrontar, non? Eran as ervas do alcalde Juan Manuel Rodríguez falándolles da problemática que hai no colexio Celso Cel Cel Emilio Ferreiro da Silva en canto o comedor escolar. De seguiremos falando. Cambiamos de tema. Este domingo que ven, día 8 de outubro, o Concello de Cerceda, dentro das actividades culturais programadas para o tono cultural, pois vai a ofertar a partir das 5 da tarde unha actividade de teatro musical para os máis pequenos, ainda que para toda a familia. E as 5 da tarde, no Auditorio Municipal, colores, contos e rock, coa Ramona Pequena, de Pacolas e Laura Romero. Para todos os públicos, tan só, hai que achegarse ali este domingo día 8 ás 5 da tarde e disfrutar deste bonito e divertido espectáculo de xeito gratuito. Máis adiante, tamén xa anticipamos que o venres 13 de outubro volve a ver Contacontos con Merendas. Será ás 5 da tarde na Biblioteca de Cerceda con Raquel Queizás e a seu, o seu Contaconto Raposadas. Aquí, Sí, a partir do lunes hai que anotarse porque hai que saber o número de merendas que se van a dar. Logo o día seguinte, o sábado 14 de outubro no auditorio municipal ás 7 da tarde, volverá haber teatro, en este caso para público xa máis adulto, Tras os pasos de María Casares. O domingo 22 de outubro, ás 12 no auditorio municipal, a compañía Lila Teatro ofrece a súa obra Can de Palleiro, tamén para público familiar. E por último, o Benres 27, conta contos con merenda na Biblioteca da Silva, con Manuel Solla e o seu conto contigo. Isto sería ás 5 da tarde. Por outra parte, falamos desas xornadas micolóxicas que vai haber no noso Concello. Xa hai máis de, 20, máis de 27 anotados, en concreto 29 son os anotados a día de hoxe para que o próximo 21 de outubro celebren ou disfruten donde van a ter un curso, unha charla sobre os cogumelos. Terá lugar en Cerceda, no viveiro de empresas do Acevedo, unhas xornadas micolóxicas para aprender o básico, para sair o monte e recoller cogumelos. Haberá unha parte práctica e outra teórica dende as 10 de da mañan ata unha e media. Haberá saída ao monte para recoller e clasificar os cogumelos. O plazo de inscripción remata o próximo xoves daza de este mes de outubro. Si queren, poden facelo por teléfono para anotarse no 981-685001, que é o teléfono das oficinas Xerais ou achegándose á planta baixa pola mañan do Concello. É unha actividade gratuita para todos aqueles que se anoten. Este lunes que ven, día 9 de outubro, ás 7 da tarde, se vai a inaugurar unha exposición sobre Moncho Valcarce, o cura das encrobas será na Biblioteca Municipal, na aula Xosé Neiras Vilas. Vaise a facer unha presentación desta exposición de Moncho Valcarce. A exposición poderase ver despois dende ese lunes día 9, desde este lunes día 9 ata o 23 de octubro. Pola horario, pois, de lunes a venres, polas tardes dende as 4 ata as 9 e os sábados polas mañáns dende as 10 ata a 1 da tarde. Isto na Biblioteca de Cerceda, na xa de exposición Xosé Neira Vilas. Moncho Balcarce, unha vida de compromiso, así se chama esta exposición, organizada pola Irmandade Moncho Balcarce en colaboración co Concello de Cerceda. No próximo mes de novembro volve a Cerceda a unidade móvil de coidados porta a porta que a Xunta de Galicia a través dos sergas facilita para a xente maior. Os días 8, 9 e 10 de novembro a unidade móvil do programa Coidados Porta a Porta da Xunta voltará a estar en Cerceda para ofrecer consultas de audioloxía, podoloxía ou estimulación da memoria, servicios dos que poden beneficiarse todas as persoas maiores de 55 anos con cita previa e de xeito gratuito. Para solicitar a cita previa, teñen que chamar os teléfonos móviles 622-748-283 ou os 623-546-992. Tamén se si queren por correo electrónico na dirección coidadosportaaporta.politicasocial.gat. Estes servicios que se prestan son gratuitas e tan só hai que pedir cita previa. No apartado de podoloxía se fai unha consulta básica, unha valoración do estado xeral do P, con corte, limpeza de uñas, eliminación de durezas, callos ou elomas. En canto ao servicio de audioloxía se valora e se explora de xeito funcional a audición para previr así a sordeira. En canto a estimulación da memoria, un profesional realizará unha valoración cognitiva e vai a proporcionar pautas dende unha perspectiva terapéutica de como previr e minorar un deterioro no caso de que o haxa. A unidade móvil vai a estar ubicada na Rúa Saúl Ordaz, que é a que vai dende a Farmacia de Cerceda ata o Centro Médico. Este sábado, é decir, mañán, comenza a actividade e informa Mente e Corpo, baseada na actividade física, na actitude e na alimentación saudable será un grupo de iniciación, o que comenzará primeiro de 9 da mañan a 11, un grupo de iniciación e outro grupo avanzado xa de 11 a 1. Eso, mañan, en forma Mente Corpo, un programa co de mellorar a calidade de vida dos tercedenses baseándose en piares como a saúde física ou a serenidade mental, lembrando que o contido incluye o beneficio dunha alimentación saudable e a práctica da actividade física. Ainda poden anotarse, ainda quedan plazas os interesados, lembren que o prezo é de 20 euros o mes e van a ser os sábados dende este que ven, día 7, mañán, ata o 18 de maio cada 15 días, é dicir, sábados alternos. Se si teren ter máis información, poden chamar o teléfono de Servicios Sociais, o 981 68 60 68. Por outra parte, esta semana tamén comenzaba a actividade de Zumba. Son máis de 50 persoas anotadas nesta actividade Zumba que se pon en marcha como outras das actividades programadas por parte do concello. É un programa de exercicio que se inspira nos movimentos e os pasos dos bailes latinos. Dende o concello organizan como unha actividade máis das xa ofertadas para persoas adultas. Van a ser mércores e venres de 8 a 9, de 8 da tarde a 9 na Polideportiva Municipal de Cerceda. Si queren inscribirse a notarse, poden chamar o teléfono 981 68 50 36. Recordamos que esta semana se clausurou o obradoiro Trazo Tordolla Cerceda un obradoiro que a Consellería de Promoción de Emprego e Igualdade da Xunta de Galicia concedeu os concellos de Trazo, Tordolla e Cerceda un obradoiro dual de emprego. Este obradoiro, promovido polo Concello de Trazo xunto cos de Tordolla e de Cerceda, foi un obradoiro dual cun contrato de formación e aprendizaxe durante 12 meses, no que se pudo, ademais, optar a un contrato de tres meses máis nunha empresa do sector forestal, unha vez rematado o obradoiro se realizaron actividades auxiliares en conservación e mellora dos montes, nivel 1, e repobación forestais e tratamentos silvícolas, nivel 2. En calquera caso, ali estivo presente tamén o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, que estivo tamén en presencia tamén cos seis dos alumnos do noso Concello que acadaron esta titulación. Por outra parte, tamén esta pasada fin de semana unha veciña do noso Concello cumplía 103 anos. A nosa veciña, Carmen García Calvo, Carmiña, cumple, cumpliu 103 anos. Dende o Concello de Cerceda quixeron acompañala nesa data sinalada brindándolle un centro de flores como agasallo. En calquera caso estivo acompañado polo alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez e a concellera de Benestar Social, Katrina Queijo, que felicitaron persoalmente a Carmiña e dende aquí tamén a felicitamos a Carmiña por esos 103 anos. Mañán sábado, máis de 100 veciños de Cerceda irán de excursión dende o Concello de Cerceda ata Vilanova de Cerveira, a Portugal, a través de unha excursión organizada pola Concellería de Benestar para mañan sábado 7 de outubro, unha viaxe a Vilanova de Cerveira en Portugal xusto na fronteira na que se fará unha visita pola feira tradicional e o mercado e se xantará despois visitarase tamén a Fortaleza. Se sairá mañan as 8 da mañan, pois alguén está despistado, mañan as 8 da mañan para chegar sobre as 9 da tarde. Mais actividades, a Xunta de Galicia convocou o programa de benestar en balnearios para gozar dos balnearios en Galicia para maiores de 60 anos ou maiores de 55 se reúnen a condición de pensionistas do sistema da seguridade social. Eh, requisitos principais por estar empadrados en calquera Concello Galego, valerse por si sí mesmos, non padecer alteracións no comportamento, carecer de contraindicacións médicas para os recepción das tratamentos termais. O prazo de inscripción ainda está aberto ata o 8 de outubro. Se si queren inscribirse ou que lle axuden, ou que axuden a inscribirse, poden facelo no teléfono 981686068 e pedir cita previa tamén que están na terceira planta da casa do concello. Pasamos xa a páxina deportiva donde lles falamos dos encontros da fin de semana xa para mañán sábado e para domingo. Na tercera categoría Galicia temos catro representantes que estes teñen os seguintes emparellamentos. O San Martiño desplazase a Mesía. Mesía San Martiño é o partido o domingo pasado mañán a seis e media da tarde. Pola súa parte o equipo do Rodís desplazase a Aranga. Aranga Rodís, o domingo ás 5 da tarde no campo de Aposta. Pola súa parte xogan na casa o Queixas contra o Oza Cesuras, o partido é o domingo ás 5 da tarde no campo da Revolta, mentras que o Atlético Cercedense recibe na casa tamén o domingo pero ás 4 da tarde o Vila de Ordes. O partido será no roxo. Na fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuvenís xogan mañán sábado. Atlético Cercedense Xuvenil, Sada B, mañán sábado ás 5, no roxo de herba natural. Mentras que os cadetes tamén xogan o sábado, pero pola mañán. Atlético Cercedense Cadete, Pastoriza B, mañán sábado ás 10 da mañán, no campo do roxo de herba artificial. E os infantís xogan na casa Tamén mañá sábado, Atlético Cercedense Infantil Cristo Rey B, o partido de mañán sábado ás 12, tamén no campo do Roxo de herba artificial. No fútbol de veteranos, na segunda categoría de veteranos hai un Liceo de Monelos Cerceda o domingo pola mañá ás 10 no campo del Viña Grande, en na terceira división de veteranos, Rodís Mercurio o domingo ás 11 da mañán, no campo das Tinaxas en Encrobas e O San Martiño xoga fora da casa. Campanal de Loureda, San Martiño de Veteranos, o domingo ás 11 en Freán. En canto tempo non se agardan cambios significativos para mañán e así va a continuar tamén toda a fin de semana, tanto sábado incluso o lunes. Non hai cambios na situación meteorolóxica e seguimos que a influencia das altas presións e ventos moi frouxos do sur. Así mañan os ceos van a permanecer pouco anubrados con intervalos de nubes de tipo alto. As temperaturas volverán a ascender lixeiramente Temperaturas elevadas para esta época do ano, donde superaremos os 25-26 grados no mes de outubro. O vento soprará moi frouxo de componente sur. Pois pues con este tempo de verán rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Reciban os audos na radio está Marisol Rodríguez, na televisión Manuel Iris, na redacción en que nos falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.